O torneo internacional de fútbol base con Galsa para categorías Benxamín e Levín cambia este ano de emprazamento. Disputarase os días 20 e 21 de maio, en Ribeira, no Estadio da Fieiteira. Como en edicións anteriores, os beneficios que se obteñan no torneo irán a parar á Fundación Aladina, que traballa no coidado de nenos con cancro. Julio Mariño, organizador e principal valedor do evento, traballa xa dende hai bastantes meses no deseño da que será a sexta edición deste campeonato, na que volverán a participar clubs de renome de todo o ámbito nacional, e incluso algún equipo de fora das nosas fronteiras. A firma Congalsa convértese no principal patrocinador do torneo, e xunto co propio Concello de Ribeira dará nome ao evento. A celebración do campeonato, un dos de maior prestixio dos que se celebran na zona, será posible tamén grazas ás achegas que realizan ao redor dunhas 100 empresas e entidades colaboradoras. Entre elas figura tamén o empresario Ramiro Carregal, que a título persoal decidiu apoiar o torneo. Sen a axuda de todos eles, como din dende a organización, a súa celebración sería prácticamente imposible.